Pois xa nos acompaña Alfonso Rivas, que é o coordinador de Laiovento Edicións. Alfonso, como está? Moitas gracias por acompañarnos. Gracias a vos por facilitarnos vir aquí a contar algo sobre Laiovento. 25 aniversario, bueno, un ano especial para ustedes, 25 aniversario para o 17 de decembro deste ano, sí. E con todo o que se sufre no mundo dos libros, con todo eso, de todas maneiras, este ano non é un mal ano para Laiovento, non? Home, este ano non, porque aparte do Pedrón tamén houve reconocimento do SPI, do Consello Superior de Investigacións Científicas, onde o mundo académico reconoce que Laiovento é a segunda editorial mellor valorada de Galicia e a 117 dentro das perto de 2.800 que dá no Estado español e incluso é a 33 en un tema sectorial de lingüística. É un estudio do CSIC, non? Do CSIC. Sobre o libro científico. O nome en inglés chamase, sí, o CSIC, sí, o CSIC. Pero, bueno, hai unha vez se chama SPI, son as siglas, algo así como Escolari, Escolari, sí, son os libros universitarios, libros de ensayo, ese tipo de cousas. E deron o Pedrón de Oro a semana pasada, dixeronme que estaba nerviosa ali na intervención. Sí, moi nervioso, porque tenes un pouco de medo escénico, non? Que va, que va. Sí. Bueno, de onde, por empezar polo principio de todo, de onde sacaron este nome de Laiovento? Laiovento da obra de Otero Pedrallo. A quen se lle ocorreu foi a Pancho Pillao. Un dos motivos que para poñelo, bueno, aparte do tema no rexistro da propiedade industrial para registrar o rótulo, que é un nome non nada común, era fácil de registrar, pero sobre todo o que se mirou moito que era un nome moi eufónico, non? E sobre todo, ao relacionalo con Otero, pois era un valor engadido, non? E ustedes teñen outra línea así como moi, como dirías, moi característica do que é a editorial, que é toda a línea gráfica, esas capitulares que teñen todos os libros. Iso é Pepe Carreiro, non? Iso é Pepe Carreiro, sí. Que, aparte de un excelente humorista, non? É un excelente diseñador. A min gusta moito o concepto que el ten de humor, non? Que di que el fai humor non para facer rir, senón para facer pensar. O fundamental do humor dele é para facer pensar. Evidentemente é un gran diseñador. Pero é moi clara, non? Sí. Todo moi limpita, capitulares. non? Ahora temos un logo que o fixemos coas capitulares dos libros, non? O sea, os libros, poñense os libros, entón, coas letras capitulares, pois é un logo, outro dos logos de Laiovento, que é unha idea de Pepe Carreiro e de Pepe Cácamo. Porque Pepe Cácamo tamén diseña, aunque poeta tamén diseña, sí. Un home do Renacimento. Sí. Mire, falábamos antes desa clasificación, desa investigación que facía o CSIC, onde vostedes se situaban con unhas editoriales de referencia no mundo do pensamento. Por que esa vocación do ensayo? Porque o ensayo debe ser a metade do fondo editorial de Laiovento, máis ou menos, non? Sí. Pois o ensayo porque pensamos que era, cando fundamos a editorial, bueno, que a liña o ensayo é fundamental para o noso ser coherente con os nosos principios fundacionales, vamos, a normalización do pensamento en Galicia e o ensayo pois é fundamental para a construción, digamos, nacional, non? Sí. E outras das vocacións que lles veixo aí é a traducción de ensaios, tamén de literatura clásica, pero de ensaios un pouco canónicos, de referencia. Por que esa vocación de traducir e por que esos títulos? Bueno, porque nos aquí... ¿Cómo elaboran? ¿Por qué deciden este sí, este no? Porque en Laiovento, aunque todos os que estamos en Laiovento somos nacionalistas, temos tamén unha vocación internacionalista, é dicir, que a cultura non se compón só do noso pensamento, senón dunha osmosis tamén do importante que hai no exterior para reflexionar aquí sobre nós, non?
entonces hai, pois non sei, unha serie non só xa de literatura, senón de pensamento, do pensamento universal, que era necesario verter o galego. En eso seguimos, vamos, ou intentamos seguir. E cal é o criterio? Que é o que lles interesa máis? Pois interésanos tanto os clásicos da literatura como os clásicos do pensamento. É dicir, na literatura, por exemplo, hai un libro fantástico, non? Que se falou moi pouco del, que pasou desapercibido, que foi o Fausto de Goethe, que traduzo Loistovío. Loistovío botou toda a vida traducindo o libro, tanto é así que cando nos mandou a traducción, pedimos o original e non o quixo deixar, dixo que estaba tan gastadiño porque botara toda a vida con el que tiña medo a que se nos desfixera nas mans, non? Pois é unha obra importante. Logo toda a obra de Louis Jean Calvet, non? Temas de literatura, ou de lingüística, bueno, e despois... É moi variado, Chomsky, por exemplo. Chomsky tamén, sí, Chomsky, sí. Noam Chomsky, sí. Pois é unha persona de referencia mundial, non só como lingüista, senón como pensador. Vamos a ver, ustedes están nun proceso de ampliación de capital. Sí. Quere buscar 60.000 euros, non? Pero ten un proceso un pouco singular. Bueno, nos necesitamos evidentemente para relanzar a editorial nestes momentos que é tan difícil a situación porque as axudas públicas evidentemente son escasas e despois tamén hai que salir un pouco tamén do noso pequeno mundo, non? Porque nos pensamos tamén en editar en portugués, en editar en español para fora, non? Entón, por eso necesitamos capital. Entón, nós que temos libros, pero non temos cartos, temos libros e temos talento. Iso é o que pensamos. Entón, o que fixemos foi lanzar esta ampliación de capital, pero con unha ventaxa por suscriptores que sean lectores. É dicir, se son suscriptores e non son lectores, xa non é tan interesante. Hai un mínimo que creo son 600 euros. Sí, son 600 euros. Eu dou 600 euros e que recibo? Son accionista? Eres accionista e logo o que recibes é os libros, os que están xa en proceso de liquidación a 3 euros cada un, os que non están en proceso de liquidación co 25% de desconto, os que queiras do libro, a cantidad que queiras, hasta cubrir os 600 euros. Unha especie de crédito. Sí, e logo... Eu dou 600, pero recibo 600 tamén, non? Pero cando ti queiras é o teu xeito, non? Cando ti vexas que hai un libro que te interesa, ou varios exemplares dun libro que te interesa, pois nos anotámoschos e hasta que agotes ese crédito. Unha vez agotado, ti sigues tendo, como accionista de Laiovento, o 25% de desconto nos libros que adquiras e nos mandamos a tua casa con aportes pagados. Caramba, que tal lles vai? Pois ainda non trascendeu todo o que nós quixéramos. Estamos no orden do 25%. O noso plazo que nos marcamos son 2 anos, non? Queríamos... Home, o primeiro objetivo era ter cumplido a maior parte cando cumplamos os 25 anos, que é o 17 queremos facer unha presentación, unha reunión, pero... Porque demos tamén facilidades, porque podes pagar os 600 euros ou podes pagar mes a mes. O sea, xeito dun, 50 euros ao mes, entonces 12 mensualidades, ou 25 euros ao mes, 24 mensualidades. Unha última cosa que nos queda un minuto apenas de programa. O último que sacou Laiovento é este nacionalismo galego a quen é Alén Mar, non? Que é isto que presentaron estes días? Presentouse onte en Lugo, estes días vai a continuar presentándose en Galicia, a historia do nacionalismo que vai desde 1936, o comenzo da Guerra Civil, hasta a morte do ditador, en 1975. Entón é un período
que se ha estudiado moi ampliamente aí, que é a construción, logo a destrucción e logo a reconstrución, non? Que se vai facendo fundamentalmente no exilio, non? E aquí tamén, pero vamos. Alfonso, moitísimas gracias por acompañarnos, toda a sorte do mundo e volveremos a falar máis veces de La Llobet. Moitas gracias.